O BNG denunciou hoxe unha vez máis a situación preocupante pola que atravesa a planta de compostaxe de Serbia, cuxa continuidade está no aire. Actualmente son varias as problemáticas que pesan sobre as instalacións. O contrato á concesionaria está fora de prazo, non se cumpren os estatutos, o vertedoiro está ateigado e xa non hai máis espazo para os residuos, e o máis grave, 160 familias seguen pendentes dunha solución pola que non se pode seguir agardando. Isto require de solucións inminentes, solucións xa. Non se pode seguir agardando como fixeron continuamente os antigos presidentes e por iso facemos un chamamento á actual presidencia da Mancomunidade de Serra do Barbanza para que se poña a traballar, co resto de representantes, non só coas alcaldías, senón tamén cos representantes dos partidos políticos na Mancomunidade de Serra do Barbanza para que entre todos collamos o touro polos cornos e por fin lle demos tranquilidade, como dicía, aos 160 traballadores e traballadoras desta planta. O BNG, que hoxe mantivo unha xuntanza con representantes do comité de empresa, fixo alusión tamén á situación de abandono na que se atopan as instalacións. Estamos nunhas instalacións que están nun estado lamentable, que son unha das principais fontes de emprego desta comarca, e o Partido Popular o que se dedica é a asediar por terra, mar e aire este negocio, esta actividade desta empresa, non? Isto redunda nunhas condicións de traballo tamén lamentables e que non pode permitirse durante máis tempo, non? Ante esta situación, os nacionalistas volveron a mostrar o seu apoio a este modelo alternativo a Sogama, segundo eles, moito máis eficaz e sostible, apelando á mancomunidade tamén á Xunta a tomar dunha vez decisións que garantan a viabilidade da planta. Nós creemos que se a mancomunidade e os órganos de dirección da mancomunidade non se implican, non creen neste modelo realmente, isto non vai a acabar ben. E pola nosa banda o que podemos decir é que o noso compromiso está intacto a respeito do primeiro día de funcionamento, hai xa prácticamente 20 anos, deste modelo e desta planta de Serbia. E polo tanto somos quen de poder apoiar, de comprometer o noso apoio dentro do goberno da Xunta para que se comecen a solucionar estes problemas.